Samo recuperou con éxito a súa feira de produtos artesanais logo de 4 anos en suspenso. Unha trintena de expositores deronse cita no campo da feira nunha solleira xornada dominical que atraeu numerosos visitantes á localidade. O exconselleiro de Educación, Víctor Vázquez Portomeñe, pronunciou o pregón desta 23ª edición da feira, no que citou o pai Feijóo xunto a outros abades do mosteiro samanense, o máis poderoso de Galicia no século XI, dixo o tamén embaixador do Camiño de Santiago. O vicepresidente da Deputación, Efrén Castro, e o deputado de Participación Cidadán, Iván Castro, xunto a alcaldesa de Samos, Chus López, e varios alcaldes da provincia acompañaron o pregoeiro e compartiron mesa coa veciñanza nun xantar campestre. Obradoiros de oficios tradicionais e a música de Legua Dereita e os abrentes de Cercedo completaron o programa organizado pola Asociación de Comerciantes e Artesáns de Samos.